Bueno, como para non pegarse un baño en este sitio. Un sitio, un luxo de lugar. Estamos no Oitabén, moi perto do embalse de Eiras. Pero bueno, habría que matear a onda o seu. Estamos concretamente embaixo dos socalcos de Aranza. É un sitio onde temos preparado unha ruta dende a Senda do Moucho con un contido medioambiental precioso, tamén con un contido ampliamente etnográfico, como non podía ser doutro xeito cando estamos a pasar por zonas de ríos elevadas dentro de Galicia, concretamente na provincia de Pontevedra. Tendes que vir a velo connosco, unha senda preparada solo para o voso gusto, aquí no río Oitabén, baixando polo seu cañón, que faremos próximamente con vosco aquí, ca Senda do Moucho. Tendes que velo, paga moitísimo a pena.